Boa tarde a todas e a todos. Hoxe acompáñanos Ana Pontón, nada en Sarria no ano 1977 e licenciada en Ciencias Políticas e Administración pola Universidade de Santiago de Compostela. Accedeu ao Parlamento de Galicia por primeira vez no ano 2004, resultou elexida portavoz nacional do BNG no ano 2016 e é candidata do Bloque nas eleccións do día 12 de xullo. Ana Pontón, que tal estás? Hola, que tal? Moi boa tarde. Pois moi ben, moi animada, verdade, coa campaña. Estou sentindo moitas boas vibracións e iso pois sempre dá moita forza. Como sabes, os comicios ao Parlamento de Galicia están cada día máis próximos e a nós, como revista vinculada á historia e á cultura, pois gustaríanos que se puxese o foco sobre temas que non adoitan ter tanto protagonismo nas campañas electorais. Comezamos coa primeira das preguntas, se che parece. Perfecto, cando te queiras. Ben. En xuño de 2019, a Cámara do Parlamento de Galicia aprobou por unanimidade a aplicación da Lei de Memoria Histórica do ano 2006. Non obstante, en Galicia continúa habendo exemplos como o Pazo de Meirás ou as figuras de Isaac Abraham que mostran unha ineficacia latente. Ten o BNG algunha política prioritaria sobre a memoria histórica? Ben, nos entendemos que a recuperación da memoria histórica non só pois a mellor maneira pois de restaurar a dignidade das vítimas do franquismo, sino tamén que é unha medida democrática necesaria e desde logo deitarlo sobre ese período creo que sigue sendo máis necesario que nunca. Estamos vendo estes días debates, non, como o feito de que o franquismo permitirá impunidade chegate hoxe, eu creo que con consecuencias que a calquer demócrata lle deben de alarmar, como é o feito de que se manteña a impunidade de Juan Carlos e non se permita a investigación cando é evidente que están rodeados de negocios e prácticas moi escuras. Por eso nos entendemos que a memoria debe de ocupar un lugar destacado e nese sentido pois entendemos que hai que apostar por unha lei galega de recuperación da memoria histórica, que é necesario pois apoiar o dereito á xustiza e, polo tanto, a denuncia da impunidade dos crimes do franquismo e tamén traballar para que teñamos pois un novo marco legal, que rompa con esa impunidade que xerou a transición e que se anulen todos os xuicios, sentencias e resolucións dictadas polos tribunais franquista, que se investigue o conxunto da represión e que se acaben esos problemas que hai por exceso para acceder á documentación e os arquivos, que hai que localizar pois todo o que ten que ver con as fosas, e ademais facelo desde un punto de vista de intervención judicial nas exhumacións para que poda haber xuizos por esos asasinatos ou traballar evidentemente pois para recuperar esos bens roubados por o franquismo como pode ser o Pazo de Meirás. E por último eu destacar que tamén unha das propostas que levamos no noso programa electoral ten que ver con instaurar o día 17 de agosto como Día da Galiza Mártir, en homenaxe a todas as persoas que foron asasinadas polo franquismo no noso país, nesa data que en certa maneira encarna, pero que non é só el Alexandre Bóvez. Ben, o segundo polo que che queremos preguntar é polo patrimonio. Como ben sabes, o patrimonio artístico e cultural galego é sumamente singular. Non obstante, pese ás existentes legislacións de protección e rehabilitación, é relativamente frecuente escoitar ou ler noticias relacionadas con neglixentes destrucións físicas do mesmo. Que propón o teu partido para garantir a plena preservación do patrimonio? En primeiro lugar, quería resaltar que coincido en que temos un patrimonio valiosísimo, seguramente somos unha das nacións do mundo que acumula un patrimonio construído máis importante, pero tamén, ao lado dese valor, vemos como nos últimos anos se levan destruído elementos moi importantes ou outros están en desuso. Para nos é evidente que hai que poñer o foco, e que hai que activar políticas públicas de conservación e de preservación do patrimonio, Eso significa, desde a necesidade dunha nova lei de patrimonio cultural a ter máis recursos para poder destinar a esta finalidade e tamén creo que sería importante que toda a área de patrimonio da Xunta se dotara de máis medios e de máis recursos, porque é unha área que está infradotada e que nos entendemos que hai que facer un traballo moi importantísimo e dotala de máis medios. Ben, saltamos agora ao ámbito da cultura. Moitas persoas viron aliviada a corentena que vimos de pasar grazas ao sector cultural que dun xeito desinteresado axudou a amenizar o tempo de confinamento.
Isto demostrou a enorme importancia que ten a cultura para o conxunto da sociedade, aínda que non sempre se valore como se debería. Agora que volvemos pouco a pouco á normalidade, que medidas crees que precisa o sector cultural galego para ser potenciado e para medrar? Bueno, pois eu creo que o sector cultural necesita un goberno que sexa aliado da cultura e que sexa consciente de que a cultura é un gran valor para unha sociedade, que crea cohesión, pero que tamén emprego, que industria e que no noso caso pois é unha das expresións do feito de que temos unha identidade propia. Nos apostamos con claridade, non, porque hai que poñer en marcha políticas extraordinarias, tamén porque a crise do COVID deixou a un sector que xa estaba precario nunha situación moi preocupante, non? E nese sentido, pois nos entendemos que hai que facer unha aposta, non, por destinar recursos e por cambiar o enfoque das políticas de cultura. Eu, se me permites, pois entre algunhas das cuestións que nos apostamos pois por acabar coa precariedade neste sector, por poñer en marcha unha reformulación da GADIC, non, para que realmente poda cumplir o seu papel de desenvolvemento e de reforzo do tecido profesional e das empresas culturais galegas, non, que é necesario pois ademais poñer en marcha plans específicos para cada un dos sectores culturais, non, penso desde a danza, desde o audiovisual, non, até pois o que pode ser o teatro ou as artes plásticas. E en este momento pois que sería importante que existira un bono cultural, non, para estimular o consumo e garantir o dereito de acceso á cultura ao conxunto da poboación, non? E por tampouco non alongarme demasiado, creo que que desde o sector do libro, non, o sector do audiovisual, pasando polos museos e arquivos, necesitan máis recursos públicos. Levamos 10 anos onde se recortou a metade os cargos destinados á cultura e eso pois ten as súas consecuencias e nos desde logo confiamos en todo o potencial que ten a cultura galega como un elemento de dinamización social, como un dereito, porque a cultura hai que concebila como un dereito e por lo tanto terán todo o apoio do BNG. Vale, finalmente non nos gustaría pasar por alto a investigación en materia de ciencias sociais. As recentes polémicas sobre conciliación laboral e familiar no mundo da investigación postdoctoral poñen de manifesto as trabas existentes para a consolidación dunha carreira investigadora estable. A este futuro incerto, compre engadirlle o desleixo que adoita existir cara as ciencias sociais, imposibilitando ou dificultando a continuidade no traballo de investigadores e investigadoras en formación. Propón o bloque algunha medida para impulsar a investigación no ámbito das ciencias sociais? Eu, se me permites, para min é especialmente sensible este tema, tanto no que ten a ver, non, con que as mulleres non poden ter que elegir entre ser nais ou ser científicas, non, entre ser nais e a súa carreira profesional, e polo tanto me parece lamentable e impresentable que a estas alturas do século XXI sigan existindo problemas e sigan existindo penalizacións ás mulleres por exercer os seus dereitos de conciliación, e desde logo creo que temos de construir unha Galiza na que nunca máis as mulleres teñan que elegir entre a súa carreira profesional ou ser nais, e iso require pues, eliminar trabas e tamén dotarnos de máis medios e de máis servizos públicos, non? E en relación co tema da investigación, nos entendemos que hai que acabar coa precariedade que vive todo este sector, non? Que, como tú moi ben apuntas, justamente hai máis dificultades no ámbito das ciencias sociais, e a nosa proposta nese ámbito, pues por un lado pasa por definir a carreira investigadora, non? E que, por lo tanto, ese sexa un elemento, non? Que permita pues, poñer fin a tanta precariedade, e por outro lado que hai que destinar máis fondos e recursos á innovación. Nos apostamos porque pues, nesta legislatura como mínimo hai que duplicar os fondos que se destinan e traballar co horizonte de que todo o que ten que ver con I+D+I e con ciencia pues ten que supoñer o 2,5 do Produto Interior Bruto do noso país, porque eso significará que nos poñemos a cabeza, ¿no?, dos países que máis invisten en coñecemento e en ciencia, e se algo nos deixa esta crise do COVID-19 de aprendizaje é que a ciencia salva vidas e necesitamos da ciencia tamén para poder avanzar colectivamente. Ben, pois, Ana Pontón, moitas gracias por regalarnos parte do teu tempo para esta pequena entrevista e moita sorte para o que resta de campaña. Pois moitísimas grazas, para min é un placer poder colaborar con proxectos
tan para mí importantes como esta revista Mazarelos, pues que ven a poñer o foco sobre a cultura, sobre o patrimonio, non? Sobre os elementos que eu considero esenciais para construir unha Galicia con futuro. Moitísimas gracias a vos.